Hai tan só 9 días que se iniciaron as escavacións arqueolóxicas no convento de Santa Clara, uns traballos que xa están a conseguir importantes achados. Como supoñíamos, pois iban a aparecer moitas cousas, o que non podíamos sospeitar é que en cada sitio que se toca aparece algo, e aparece máis do que contábamos, non? A día de hoxe xa se localizaron máis de 2000 restos cerámicos, tamén pavimentos, canalizacións de augas soterradas e diferentes construcións, descubrimentos que están a mudar incluso algunhas das ideas que até de agora tiñan sobre a historia do convento. Empezamos a intuir que as transformacións e modificacións que se realizaron ao longo destes 8 séculos de vida do mosteiro foron deixando a súa pegada no terreo e agora, a través deste proceso de excavación, estamos reconstruyendo, volvendo cara atrás esas distintas fases, pero apunta a idea de que non foi un espazo monolítico, sino que de alguma maneira as modificacións e as transformacións ao longo destes 8 séculos foron moi grandes. Esta xornada os traballos do claustro permitiron localizar as primeiras tumbas. Segundo os expertos, os restos permitiranlles coñecer algúns dos costumes das monxas. Si aparecen restos humanos, vamos a poder saber como se alimentaban tamén as monxas que vivían aquí, que viviron aquí neste convento, e despois tratar de poñer en orde un pouquiño a estrutura, que foi antes si a igrexa, si había unha casa matriz anterior á igrexa, si a igrexa é o punto de partida e sobre ela desenvolvese o convento, ou a igrexa nun lado e o convento polo outro. Nas excavacións está a participar un equipo multidisciplinar de máis dunha treintena de expertos. Están programadas 68 catas, das que só 7 están en marcha. Son os estudos arqueolóxicos máis amplos e máis profundos que se fixeron nunca dunha tacada, desde logo en Pontevedra, en Galiza, creo que tamén creo que o convento merece. Segundo os arqueólogos, os traballos no convento poderán prolongarse varios meses, ofrecendo información tamén da cidade máis aló dos seus muros.